Bueno, bos días. Hoxe estamos aquí nun aula con nenos de primeiro a terceiro de primaria. Vou vos presentar a Enrique Barrera, profesor, historiador e escritor de Ferrol. Vai nos falar un pouco do papel na muller ao longo da historia, centrándonos bastante no noso país. Bos días, Enrique. Hola, bos días. Bos días. Bueno, primeiro queremos que nos contes un pouco cal era o costume fai moitos anos, nos anos 20, nos anos 30, coas mulleres, canto iban á escola, durante cantos anos iban á escola e por que deixaban a escola? Ben, pois nos anos 1920, normalmente as nenas e os nenos tamén iban con 5 anos á escola, estaban 3 ou 4 anos só, o tempo suficiente para aprender a ler, escribir, sumar, restar, multiplicar e dividir. Logo xa tiñan que ir a casa a axudar nos traballos de cuidar o gando e as terras. Nas cidades prolongábase algo máis, pero sobre todo os rapaces, porque coas mulleres, a parte de que tiñan a obriga, entre comillas, de cuidar dos irmáns, tamén eran persoas que estaban, digamos, o seu destino era casarse e ter fillos, e cuidar a casa. Por lo tanto, non se veía necesario que estudiaran. De feito, unha muller que con 20 anos non estivera casada era xa algo moi extraño. Sí, agora que, efectivamente, con 20, 21 anos, 22, pois xa, se non te casabas, pois parecía que algo raro estaba pasando, non? Entonces, claro, que será o destino? Era moi triste todo. Había algunha diferencia das nenas que vivían na cidade ás que vivían no medio rural? Nos pequenos pobos, aldeas? Nas cidades, co paso do tempo, había un certo número de traballos ou de oficios femeninos que, como podían ser lavandeiras, aguadoras, que as mulleres podían traballar. Pero, normalmente, vou poñer un exemplo. No ano 1975, en España había 35 millóns de habitantes. E traballaban 11 millóns de persoas, 10 millóns eran homes e 1 millón eran mulleres. Agora, España ten 45 millóns de habitantes, traballan 19 millóns de persoas, 10 millóns e medio son homes e 8 millóns e medio mulleres. Fixadevos como mellor este tempo. Vale. Despois, que pasaba cando unha familia tiña cartos e si que podía mandar os seus fillos á universidade, por exemplo? Mandaba indiferentemente, mandaba igual a nenos e nenas? No, isto de mandar a nenos e nenas é unha cosa que empeza a facerse a partir de 1950, 1960. Máis ben de 1960. Antes, únicamente se mandaban aos nenos, aos fillos. As fillas, como digo, o seu destino era casarse, ter unha familia, cuidar delas, ser amas de casa, e punto. Hai un exemplo moi curioso en Ferrol. Concepción Arenal foi unha das primeiras mulleres que foi á universidade no ano 1990, unha cousa así, e houve unha protesta tremenda dos seus compañeros de traballo que non querían acudir a clase se ela iba. Houve que facer un amaño e ela, al final, acudía vestida de home. Vale, é curioso que tiña que unha muller tivera que ir vestida de home para poder acceder, era a única, supoño, desa... Sí, nesa aula de 50 e tantas persoas, pois era a única muller, sí. E que pasa cando falamos da muller traballadora? Hoxe en día os cativos saben que traballan indiferentemente papá, mamá, que poden quedar a cargo, poden estar nunha guardería, poden estar cos avós, cunha persoa que os cuide, pero que pasaba antes coa muller no traballo? Por exemplo, en España, entre 1940 e 1950 e tantos, a muller tiña prohibido traballar. Únicamente podía traballar se era solteira, ou ben era viúva, e polo tanto non tiña un marido. Entón podía traballar, pero se estaba casada non tiña esa posibilidade de traballar. Logo xa ten permiso, é dicir, legalmente pode traballar, pero hai unha presión social moi forte, porque os maridos non queren que a súa muller a xente vexa que traballa, porque entenden que iso é un defecto para eles.
Entón, polo tanto, aínda que podían traballar, era moi complicado. Podían traballar na casa en cousas que a xente non vía o que facían. Sí, Dime, dime. había máis cousas que agora son incomprensibles. Por exemplo, se unha muller traballaba fora e cobraba unha nómina, ela non podía cobrar esa nómina, tiña que ir a cobrarla ao marido, que xa para que vexades como estaba o asunto. Sí, por exemplo, algunha anécdota máis que sexa fácil para os cativos ver a diferencia que había. Por exemplo, unha muller, xa nos acabas de dicir que non podía cobrar un soldo, ela mesma, non lle pagaban a ela, ainda que fixera o traballo, tiña que ir a recollelo o pai ou o marido. Unha muller podía viaxar sola? Non, tampouco. Unha muller non podía viaxar salvo que o marido le diera un permiso de viaxe. E tampouco podía mercar cousas. Ti, por exemplo, querías mercar un coche, ibas cos teus cartos, pero non che vendían o coche se non tiñas o permiso do marido para mercarlo. A sociedade era moi complicada. O meu pai contábame unha anécdota que era moi... A mí me impactou moi cativo, tería un ano así, estamos falando de 1955. Daquela, os matrimonios collían un carrito co neno ou coa nena e paseaban, pero únicamente o matrimonio. O meu pai, que era moi avanzado para a época, pois, os domingos, os sábados, pois, me montaba no carrito e me paseaba por Zaragoza. Eso chamou moitísimo a atención, e houve moitos coñecidos do meu avó que foron a contarle, pero a ver que está facendo o teu fillo, isto é un escándalo, pero que pasa, que isto é un afeminado, isto é unha cosa de mujeres. Entón, sei que houve unha bronca importante porque o meu avó non quería que o seu fillo, o meu pai, pois me paseara no carrito. Porque claro, eso era de mulleres, un home non podía facer eso. Se fora a túa nai con vos non pasaba nada. As mulleres soas non podían sair. Ben. É dicir, as que tiñan non pasaba nada, pero estaba tamén moi mal visto. Tiña que ir ao matrimonio. É dicir, para que os cativos tamén entendan unha cousa moi importante. Non é sempre que houbera leis que prohibiran, senón que a mesma sociedade, coa educación, repetindo sempre a mesma educación nas familias, as mesmas mulleres iban tamén en contra dos seus propios dereitos e igualdade. Claro, porque é moito máis difícil cambiar unha costume que cambiar unha lei. Claro. E por último, os rapaces saben que cando hai eleccións nun país, nunha autonomía, nun concello, papá e mamá van a votar, pero fai uns anos, fai décadas, eso non era posible. Non, en España as primeiras votacións que hai para elexir Parlamento son a partir de 1835 e só tiñan dereito a votar os máis ricos. Por exemplo, España tiña 12 millóns de habitantes e únicamente votaban 20.000 ou 30.000 persoas, todos homes, os máis ricos. Despois, a partir de 1874, xa teñen dereito a votar todos os homes maiores de edad, que eran 21 anos ou 25, depende. Entón xa España tiña 16 millóns de habitantes e podían votar como 5 ou 6 millóns que votaban 2 ou 3. E a muller, a primeira vez que ten dereito a votar é no ano 1932, na Segunda República. Despois xa vino unha dictadura que xa non se podía votar e logo coa democracia en 1977, pois efectivamente é o que todos coñecemos, que xa homens e mulleres poden votar e ser elegidos tamén. Pero é algo relativamente recente. Bueno, pois nada, con estes datos estou seguro de que estes alumnos e alumnas van a ter preguntas ou lles poden contar aos seus tutores que lles chamou máis a atención desta desigualdade. Moitas gracias, Enrique. Moi ben, gracias. Bo día.